Seguimos ca información deportiva. Continúa o torneo da Devesa. A competición encara o seu final e só queda por coñecer aos vencedores na absoluta, dobres, veterano e femenina, onde hai presenza da comarca. As pistas de tenis da Devesa collen unha nova edición do único torneo de terra batida que se celebra na comarca e case que en Galicia. A parroquia ribeirense de Olveira é o punto neurálxico desta disciplina e desta competición que arrancou a finais de abril. Nestas xornadas avánzase no torneo e xa está a chegar ao seu punto final. Estamos xogando as semifinales do torneo do absoluto, xa están definidas completamente as finales femenina, esta é a máis a veterana, xogando na femenina Mencía, con Belén, dos xogadores daqui locales, e nos veteranos, pois, esta Méndez, a máis Alberto García. E, bueno, agora estamos aí definindo as semifinales do absoluto, que as que se están xogando agora, con dous chavales de Pontevedra, e bueno, e a tarde volves a xogar outra con un xogador local, que é Alberto García, con un chavaliño tamén de Pontevedra, que, bueno, tamén é dos Sánchez. Nos dobres xa hai un equipo finalista, Que é David Bello e Mai Rodri, e, bueno, estamos pendientes pois, das outras semifinales. E, bueno, imos moi ben de tempo, este ano axudounos o tempo un poquinho máis, bueno, máis a organización e gracias aos xogadores que, bueno, adaptáronse moi ben aos horarios que había libres e imos todo perfectamente. Este ano participaron no torneo máis de 150 xogadores, polo que ano a ano estás a incrementar o nivel dos tenistas que compiten. Xa temos nivel a nivel local, pero está vindo moita xente de nivel de fora. Entón, sí que o valoramos, pero seguimos valorando a nosa base, a mesma base de sempre. Nós aquí queremos que collamos todos e non queremos que falle nadie. O nivel, pois, ás veces pode ser tenístico ou de personas. E aquí moita xente ben sabe que só vai xogar unha semana porque ten un nivel básico, pero xogan e apúntanse, son os primeiros os que se apuntan. Entón, nos valoramos moito. Este ano somos 155 xogadores nun torneo de tenis e iso é moito. O cadro deste ano é de 235 partidos e foronse disputando todos. E, bueno, o domingo é o día gran final. Gran final non nos referimos a final do masculino que sea máis importante que calquera das outras. Simplemente decimos gran final porque é cando entregamos os premios económicos, os trofeos que me fan artesanos daqui. E, bueno, facemos unha comida aquí para celebrar, bueno, un ano máis que podamos estar aquí xogando ao tenis entre todos, e, bueno, por iso lle chamo gran final. Este ano vai nos acompañar un grupo de música que se nos ofreceu, e, bueno, pensamos que nos vai dar un toque diferente, e, bueno, estamos nisso. Mellorar pouquinho a pouco, porque a verdade que as melloras son moi difíciles de conseguir. Nesta nova edición o público volveu a arroupar os xogadores no torneo. Aquí contamos con X cartos para a bebida, a máis que a colaboración de moitos negocios que nos aportan bebida, e nos aquí, pois, nada do que se beba se cobra, nada do que se coma na final se cobra, aquí non se cobra por nada. Nós o que queremos é que veña moita xente, e que vexan que o mundo do tenis, pois, mola. Mira, de Vigo viñeron este ano 3, de Coruña 3 ou 4, non hai nada que se pareza. Unha pista así con estas condicións para o público, para que disfruten de partidos sentados nunhas gradas, con este ambiente, nunha pista de terra de tenis de batida en aberto, pois non hai. Hai tenis de clubs privados, onde están moi ben, pero, bueno, sempre un poquinho máis difícil o acceso económicamente. O torneo de Devesa encara a súa fase final e este domingo coñeceránse os gañadores desta nova edición dun torneo único, xa asentado e que vai medrando ano a ano en Ribeira.